En Anantapur chove moi pouco, pero cando chove, faino moi forte, provocando inundacións e riadas. Nesta zona as estacións son diferentes ás que temos no noso país. Existe o verán, o inverno e a época de monzóns. O verán dura de marzo a xuño, o monzón de xullo a outubro e o inverno de novembro a febreiro. O problema é que a estación das choivas é moi curta en Anantapur e a seca é moi longa, o que produce a desertificación. Se non hai choivas e as colleitas son malas, moitas familias vense obrigadas a marchar das súas casas para buscar traballo nas grandes cidades. O problema é que no caso de que o atopen, estes traballos adoitan ser moi duros e están moi mal pagados. Ademais, cando non se ten diñeiro, non resulta nada sinxelo atopar un lugar onde vivir en cidades tan cheas de xente. Para favorecer o cultivo nestas terras, un dos recursos que se utiliza é a construcción de embalses, que permiten conservar a auga da chuvia, aumentar os niveis de auga no subsolo e abastecer os pozos dos que dependen miles de agricultores. Para garantir o aproveitamento da auga, utilízanse aspersores e sistemas de rego por goteo en centenares de campos de cultivo. Sabedes como funciona o rego por goteo? Trátase dunha forma de regar na que a auga chega ás plantas e aos cultivos a través dunhas tubaxes que deixan caer pingas de auga por medio de goteiras. Onde nos vivimos, dispoñer de auga para beber resulta sinxelo. Abrimos a billa e listo. Pero na Anantapur non é tan fácil para todas as persoas. Moitas familias non teñen auga corrente na casa, teñen que ir buscala a pozos e fontes. Esta auga utilízase para beber, cociñar e lavarse. Sabías que na India as nenas e mulleres dedican unha gran parte do seu tempo a conseguir leña e auga para o seu fogar? Na India, menos da metade das persoas teñen acceso a auga segura e potable. Consumir auga non potable é un problema moi grave, xa que pode causar diarreas e outras enfermidades moito máis graves.